Os que sempre me chamaron payaso, os que sempre dicían que eu era un payaso, hoxe teñen razón. Hoxe teñen razón. Está a praza abarrotada, xa temos aquí unha cacerolada que quere reventar o acto. O problema que ten é que son moi poucos. Cando veñan a reventar o acto, tedes que vir máis, senón o equipo de sonido non se vos oe. Tedes que ser máis, non menos. Fan o scratchy, pero son moi poucos, fan o scratchy. Bueno, es para mí un auténtico honor presentar a persona que viene ahora mismo para dar el pregón. Está na Plaza Mayor totalmente abarrotada, un auténtico honor. Decir que yo voy de payaso porque realmente era mi auténtica vocación. A mí siempre me gustó hacer reír a la gente, siempre me consideré el gracioso de la clase. Para mí hacer reír a la gente era lo que más me gustaba, y ahora que soy alcalde he conseguido hacer mi sueño realidad. Bueno, vamos xa cunha persona de auténtico honor, como alcalde que son, quería que Moncho Borrajo, este primeiro pregón fora Moncho Borrajo que fixera este pregón, porque realmente creo que é unha mellor persona para facer o primeiro pregón do Entroido no que son alcalde. É unha persona da terra, é de Baños de Molgas, é curioso porque estaba dicindo que era da zona de Maceda. A miña primeira moza é de Baños de Molgas. Chámase tamén, precisamente, falei con el para ver se ela podía facer algo, pero díxome que non se quería entrometer nesas cousas. Bueno. O caso é que Moncho Borrajo é un auténtico orgullo para todos nós, porque é unha persona que chegou á élite e además é un pioneiro, porque hoxe hai cantidad de humoristas e xente que fai monólogos, e Moncho Borrajo chegou á élite sendo da nosa terra de Ourense. Por eso creo que é un honor e un auténtico exemplo para todos nós. Despois da actuación, despois do pregón de Moncho Borrajo, que vai facer un pregón, esta praza abarrotada verá a actuación da Orquesta dos Satélites e despois xusto ás 9, 9:01, e despois volverán a repetir ás 12:30, esta mesma orquesta que son os Satélites. Nada máis, un honor de novo vou repetir. Moncho Borrajo, para todos ustedes, un aplauso. Ourense, boas tardes. Ai, menos mal, se acabaron os da Recollada, xa me quedaban aquí. Ben, primeiro teño que pedir un favor. Como todos tedes móviles, porque xa o que non ten un móvil, pobriño, encender os móviles todos, por favor, e levantar a man e facer así. Pídovos, por favor, todos cos móviles para arriba, por favor. Todos, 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 que a plaza énchese de luz por todas as partes. Todos. Mentres a miña rapaza vai facendo a traducción para que eles máis, todos os móviles para arriba. Ben poucos tedes, carallo. Alcalde, non gastes diñeiro, temos máis luz que en Vigo, mira. Mira como está a praza de luces, ves? Xa está. Eu quería ver eso, home. Bueno, pois nada, dixéronme que tiña que ser o pregón eu, e aquí estou. O pregón vai ser en verso, e vai ser en galego, alcalde. Sí, porque pensaba facelo en ruso, pero dixen, non sei se mo entenderán, es vasigo fullesca amarrada, estruxedo Makarova. Pero bueno, penso que como hai moita xente con disfraz, os maricóns non se notan, non? Bueno, home, ten que haber algún máis que eu, carallo, non va a ser eu solo. Mira que encende a luz deseñado, eh. Bueno, o pregón vou facer a modo, en verso e en galego, pouquiño a pouco. Tampouco temos aquí media hora contando nacín en Baños de Molgas, esta terra tan fermosa, Ourense da miña vida, que as Non, porque eso xa o sabedes todos. Empeza, es comenzas, o galego que vou falar é o galego da rúa, eh? Non vou dicir niste intre, nin é doado, non. E ao pulpo chámolle pulpo, non lle chamo polvo. Porque os que venden pulpo, se o pulpo é polvo, as que venden pulpo son polveiras. E as que botan polvo son outras cousas. Bueno, mira, empeza así. De parte do señor alcalde Gonzaliño o musiqueiro e da súa corporación co PP por compañeiros, pídenme que sexa hoxe do Entroido pregoeiro, para que todos coñezan. Xalbo e as Pitas de Eirolás, haberá festa de orquestras pa que se poda bailar. O noso entroido en Ourense fora dinlle carnaval, porque ten moito que ver co tema de Don Carnal. Chega despois, non, chega antes da cuaresma, e haise que preparar, botando os demos fora, porque hai que troblar. Como xa teño 70 anos e algúns chámanme vello, para todos os que veñan voulles dar algún consello. Non discutas de política, que non che vale pra nada. E se alguén quere unha bronca, dille que marche pa cama. Ten cuidado co que bebes, que despois valo pagar. E de borracho a porco hai moi pouco camiñar. Non podes ir vestido, eso non é un disfraz. E pra ensiñar o que tes, mellor tápate, rapaz. Mira a ver como te pos e que roupa vas levar, porque as túas frustracións refléixanse no disfraz. Vas de monxa pecadora, eres anticlerical. E se eres unha merdiña, pois irás de Superman. Se eres un cagón de merda ou unha moza amargada, el irá de macho duro e ela de puta cara. Se queres ir con careta, de político non collas, pódenche chamar de todo a oposición do que escollas. Unha cousa é gastar bromas e outra ser tocacollos. E dar berros pra falar é de mala educación. O chicle mete no cu, que despois hai que limpar. Tira o lixo onde debes, que non fai falla emporcar, pra pasar un bo entroido, pra bailar e pra xantar. Non mexes en calquer lado, que despois cheira que apesta. Beber pouco, comer ben e disfrutade das festas. Se aínda estás no armario, coidado co teu disfraz, que sempre se nota moito as plumas que vas soltar. O entroido, e no entroido, o machismo témoslo que desterrar, e non te quedes calado se ves que a cousa va mal. As manadas para os borregos, os porcos e os animais. Un home cando é un home en manada nunca vai. E se che pica entre perna e queres darlle traballo, aprende que decir non non é un sí camuflado. Faite unha palla, cabrón, e vaite do noso lado. Non é non, e non hai máis. E vaite atacar ao carallo sin molestar aos demais. Ourense da miña vida, eu sou improvisador e vou seguir o pregón saído do corazón. E aquí estiven de neno e pasei todos os braus, os entroidos de alegrías cando neno cos irmáns. Paseaba polas rúas, disfrutei como un neniño, sempre me lembro de vós candando polos camiños. Estiven recorrendo o mundo e sempre presumín de ser galego e ser de Ourense, como se teixa que ser. Cando vou, digo que sou, nunca mentín nesta vida, e vou dicindo polo mundo que Galicia é miña terra e de Ourense a miña vida. Grazas por estar aquí, por esta plaza tan chea, por saber que sou galego e que me queren a min nela. Eu non son Ramón Borrajo, son o Moncho, o Monchiño, para que me quera o pobo cando vou polos camiños. Galiza da miña terra, Ourense do meu amor, co entroido sea unha festa e que o pasemos millor. Vellos, mozos, homes, mozas e de calquer situación, disfrutade, alegría, comer ben, que é emoción. Non insultedes a nadie, e se algún fai un follón, decirlle que este calado, que isto é un pobo cheo de amor. Ourense da miña vida, o entroido se chegou, pasádeo ben que a. Os pecados que nos din foron pecados un día, ahora xa non son tanto nin de noite nin de día. Por eso, Ourense meu, amigos do corazón, viva o Entroido de Ourense! Por arriba e por abajo, porque hoxe o pregoneiro fun eu, o Moncho Borrajo! Hai unha cousa que ninguén espera, porque a orquestra aínda non chegou, pero hai xente que di que o Monchiño canta ben. Pois pode ser, eh? Pode ser. Hai algún que diría: "Monchiño, alá tú que faría?" Pois cantar algo así que dixera: O entroido en Ourense é unha festa de agarimo, dende Verín hasta Xinzo é unha festa con bo viño. Vinde ao entroido de Ourense e vamos a disfrutar. Vinde ao entroido de Ourense, ai la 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 la. A Burga, o río e a ponte, Ourense da miña vida, viva o entroido de Ourense, viva, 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 viva. Deica logo! Carallo do móvil este. A ver, por todo boa cara, que me va a facer unha sífilis destas, unha... Non é sífilis, que as selfies estas. A ver, mira, Ourense, aquí estamos. Estou do móvil hasta o carallo. Estou do WhatsApp este, xa me toca de tanto WhatsApp, tanto WhatsApp. Xa verás dentro de pouco a túa nai: "Mari Carmen, non tes que usar as Windows". A tomar polo cu a Windows ahora. É que é verdad. Vos non estades fartos do móvil ese, que está todo o día a Mari Carmen e a outra: "Ai, porque teño que chamar filliña, porque non sei que". Mas, o que estou vendo é que aquí moita xente dos que branían en Sanxenxo non están. Claro, porque se estiveran aquí tuvera que facer o pregón en castellano, hija por Dios. Sí, son estas que se llaman todas Cuca, Fefa, Popolla, Pituca, Piluca, Pochola, e o can chámanlle Manolo. Toca co carallo. No, ja, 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 no. Ja, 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 no. No cagan, tira Ferrero Rocher, hija. Es una cosa, es una... Sí, sí, sí. Son estas que te dicen: "Ay, a mi hijo le doy para merendar un huevo Kinder que lleva un vaso de leche dentro". ¿Dónde leva o vaso de leite? Parva do carallo. Se o que leva ovo é un muñeco que para montar hai que ser ingeniero, carallo. No, ja, ja, no. En Ourense hai mucha pija, ¿eh? Bueno, mucha no. Aquí está la fábrica. No, ja, ja, no. Digo eu. Hombre, díxenlle a unha un día: "Mira, os garbanzos pola noite metos en auga". Me dijo: "No, que al día siguiente engordan". No, no, non te rías, que hai moita parva. Sí. Dice: "Mi marido no folla". Y luego, ¿por qué? Dice: "No sé". ¿Cómo que no sabes? "No. Me compré un aparato y yo ya no lo uso. Tengo marido como chorizo colgado na cociña". Tú pensas que é normal? No. No, no, de verdad, de verdad, de verdad. Estamos chegando a un momento, estamos chegando a un momento. Yo con los pijos no puedo, no puedo, no puedo. Y con las pijas menos, hija. No, no. Yo tengo una persona que no digo quién es, que compró. Vos acordáis destas cosas que os ponéis las mujeres que lleva un pegamento? Lo de las alitas, eso. Pois ella se lo puso al revés. Co pegamento pa dentro. E cando levou, dixo: "Ai, vale pa ventilar". Toca, toca, de verdad, haiche cada unha. Esto é pra botar lume. Bueno, ourensáns, ahora ven a orquestra, os Satélites, pa ver unha música de carallo, eu xa me vou tranquiliño, grazas por estar aí aquí, espero que o pregón vos gustase a todos, ser felices, pasado ben, comed a gusto, que aquí cómese de carallo, non facer o parvo, non andar con las pizzas esas que... Mira que chamarlle pizza, hai que ter carallo tamén. Vou comer unhas pizzas, digo, entonces eres dos meus. Madre mía, a xente está che parva de todo. Bueno, ou, se hai algún de fora, se hai algún catalán, benvingut. Se hai algún catalán, cuando vaya a un restaurante pida una ración y come toda la familia, no se preocupe. Que aquí los platos son grandes. No, jaja, no. Con una boda gallega come toda Cataluña. Aquí retumbamos 3 días, o sea que... Ah, por favor, usad preservativo. No ser tontos, que luego no hace mucho político, vale. No, jaja, no. A mí no me gusta hablar mal de nadie, pero creo que dentro de poco vais a tener un rascacielos. Pero más que rascacielos, rascacollós, digo yo. No, no, jaja, no. Ay, no me lo pierdo, no me lo pierdo. Venir desde Vigo con el coche del aeropuerto y ver el rascacielos. ¡Ay, por Dios! No me lo pierdo, no me lo pierdo ver cómo cae, no me lo pierdo. Bueno, me voy. Pobriña, está farta de facer cousas que as nais. Pero ela está explicando para que a xente que non me escoita, pois, sepa as tonterías que eu digo. Verdad? É moi riquiña, pobriña. É a mellor para casarse con ela, porque non di nada. Ahora, cando se cabrea, carallo, bota as mans que te escarallo. Mira, por que non lle dades un aplauso, que o merece? Se está emocionando e todo. Pobriña, nadie se acorda dela, ela pode sempre ao lado. Eu puxen a direita por si acaso queixan, os do concello quéixanse. Pero ao mellor o poño á izquierda e montas un escándalo. Bueno, espero, amenazo con volver. Xa está por aí a orquesta preparada. Mira, ¿y no podéis tocar un ritmo así cubanito y yo me invento algo? Nos estoy metiendo en un apuro, eh. A ver, tocar algo así sencillo, hombre. Sí, venga, que yo me invento algo. Toma, llévate la entrevista. ¡Azúcar! Hoy te quiero cantar, ay, llorese de mi vida. Viva!